carnavales? Nunca fostes de carnavales? E ti fostes? Fun, ó. Pero nunca te disfrazastes, nunca metetes unha manta polo... Non, neniña, non fun, non. Eu non me acordo. Se fora, tiña que me acordar. E non tiñades festa en Tufións logo? Que? Non había festas de carnavales en Tufións cando eras nova? Había o martes de Entruido e domingo de Entruido. Martes e domingo de Entruido. E que facíades, se non había nada? Había ali onde está a casa da que repite, había un galo. Un jalo. Había moita xente, Un jalo. Un galo. Botaban un pau, e o que subise o pau, Coa cara tapada. a nave. Pero o jalo estaba vivo. Non, nena botaban unha cousa calquera, vale dera polo galo. Xa pensei que metíades o jalo vivo. E había un que iba, pero non era capaz de vir polo pau, botabanlle un aceite ou unha cousa e escorría. E o que chegaba arriba a nova, a máis ali adiante da casa de Melita, no alugueiro de Pousada tamén Na casa de Melita? ali no arrudeiro de Pousada, e mi ali en frente, chamanlle o cascalleiro. E que facíades? Tamén, jalo tamén. O jalo tamén, era de todo jalo en Tufións. E non bailabes un paso doble? Había baile. Había baile depois con presentación. Viñan de Vilari, e de Esquipe, e de Moreira, e Tufións todo. Tes frío? Teño.